O Chantada B segue preparando a tempada logo de gañar o pasado luns o trofeo Icos, que o enfrontou a Sarriana e a que se impuxo por 2-0. O adestrador é consciente de que se enfrontaron un equipo con moitas baixas. É certo que ao tratarse dun día laboral fora desta localidade, pois evidentemente había xogadores que traballaban do equipo visitante, co cal presentáronse con algunhas baixas importantes no Sangoñedo, pero bueno, eu creo que foi un partido bastante vistoso para o espectador, con ocasións para os dous equipos, e tivemos maior acerto de cara á portería rival e conseguimos levarnos a vitoria neste caso. Creo que houve aspectos nos que estivemos mellor, creo que intentamos un pouquiño realizar un fútbol combinativo na medida do posible, pero bueno, ainda temos bastantes cousas que corregir, erros que cometemos a nivel grupal e individual, e bueno, pois nestes 10 días que nos quedan para o inicio da competición trataremos de pulilos para chegar o mellor posible ao primeiro partido. Os de Juan comezan a tempada o vindeiro día 7 e será nada máis e nada menos que cun derbi. Xogarán como visitante no Sangoñedo contra o Chantada Atlético. A verdade é que nos tocou comezar a tempada cun derbi, é algo que seguramente para o espectador pois sexa un pouco máis chamativo, por así dicir, pero bueno, a pretempada non se centra só na preparación do primeiro partido, sino de toda a tempada, co cal o realmente importante destas semanas pois foi ir collendo pouco a pouco tono físico, ir adquirindo, bueno, pois certos conceptos tácticos, e agora que quedan de días para o inicio da competición, todavía nos restan 2 amigables máis por disputar para rematar por prepararnos o mellor posible e afrontar con garantías a tempada. Unha tempada que, como as anteriores, o adestrador sabe que vai ser inestable, xa que en caso de necesidade terán que axudar ao primeiro equipo. Como é lóxico e como lles comento aos xogadores ou a calquera que me fai esta pregunta, sabemos que formamos parte dunha estrutura, somos un equipo B, co cal temos pros e contras respecto a outros equipos. Óscar traballa con un número amplo de xogadores, como é normal e como ten que facer calquera adestrador que dirixa un equipo A, co cal algúns dos xogadores que a priori competirán máis partidos comigo, pois tamén traballan semanalmente con el. Eso fai que eles estén traballando a un gran nivel de intensidade e nós, ainda que estamos traballando con un grupo máis reducido, nese aspecto tamén estou moi contento co traballo do equipo. Pois segue entón a preparación cun partido mañán a Ourense ás 9 da tarde e o vindeiro sábado ás 6 no Sangoñedo contra o Pabellón B de Liga Nacional de Xuvenís.